O berberecho de Noia volve a senda da Vitoria logo de vencer ao 6 do Naval por 66-59. Os noieses cortan así a súa xeira de tres derrotas e recuperan o cuarto lugar despois de tres xornadas complicadas para o berberecho de Noia na primeira división masculina de baloncesto, o conxunto adestrado por Ángel Castro sumou unha nova victoria. O Alonso Rodríguez acolleu o duelo entre os amarelos e os seis do Nadal nunha tarde que se presentaba complicada para os locais que sumaba unha baixa de última hora. Os noies se a pistas en Ángel Gómez, Chico Barreiro, Noel Pouso e Santi Lope, mancados, e coas dúbidas de Iván Couce e Anxo Vázquez. Sen embargo, os locais superaron as adversidades para sumar un traballado triunfo por 66 a 59. O inicio non se presentaba tan positivo para o Noia, xa que os vigueses saíron cunha marcha máis e firmaron un parcial de 0-8 para coller as primeiras rendas. Os noyeses foron collendo confianza en ataque, comandados por Tomás Álvarez, polo que se repuxeron e deronlle ya volto o marcador para rematar o primeiro cuarto por 21-14. O segundo período comezou cun intercambio de canastras, pero o segundo avanzaba, os amarelos sufriron unha desconexión no seu xogo que aproveitou o seis do Nadal. Os vigueses puxeronse por diante de forma fugaz, pero o luminoso reflectía o 32-32 co que os conxuntos se foron o descanso. No terceiro cuarto, os no buscaron meter unha marcha máis para volver a coller distancia co seis do Nadal, pero cada punto local era contestado por outro do rival, polo que se consumiron os 10 minutos correspondentes cunha diferencia mínima favorable a Noia, 51 a 49. O último período comezou cunha tripla de Jorge Pérez que deu os xixenos amarelos que chegaron os derradeiros con pases do choque cunha vantaxe de oito puntos. Os noieses conseguiron pechar o encontro para sumar a súa quinta vitoria por 66 a 59. Con el arrachan a xeira de tres derrotas seguidas e volven a ocupar a cuarta posición do Grupo Sur nesta décimo xornada. Esta fin de semana será de descanso na primeira división masculina de baloncesto, situación que Ángel Castro aproveitará para intentar recuperar xogadores para afrontar os derradeiros catro encontros desta primeira fase, co xetimo marcado pelexar por manterse nos catro primeiros postos que dan acceso á loita polo ascenso.